Bueno, pois efectivamente estamos un ano máis celebrando este Día de Rianxo na Pascua de Padrón, un día, como comentábamos arriba, non? Un día que esperamos con moita alegría, porque é un día que ademais, bueno, de ter boa sintonía, bo entendemento co alcalde, co conxunto do goberno, pois é un día no que ademais institucionalmente non só reivindicamos ese irmandamento que existe entre os dous povos, senón que reivindicamos tamén, como recordábamos, bueno, eses lazos históricos que hai entre Rianxo e Padrón, dende o punto de vista cultural, dende o punto de vista social tamén, por suposto, que o siga vendo na actualidade, e no que reivindicábamos tamén algo que bueno, antes non se facía tanto e agora lamentablemente temos lo que facer, que é reivindicar pois precisamente que poida haber entendemento entre administracións, entre gobernos de distinto color. A pesar de non compartir algunhas ideas ou a pesar de ter, bueno, procedencias ideolóxicas distintas, é posible falar, é posible chegar a acordos e incluso é posible desenvolver políticas e traballo conxunto, non? Hoxe, quen di estas cousas, pois o tildan de bonista, non? Ou de este tipo de chorradas, e ademais, pois estamos vendo como día si e día tamén a quen dá o paso de exercer a política, pois é atacado, insultado, difamado en redes sociais, non? Víamos o caso do alcalde de Ames e de algúns outros membros do seu goberno recentemente, víamos o caso do alcalde de Padrón, de conselleiros do seu goberno tamén recentemente. Onte pasou a alcaldesa de Santiago tamén aquí, bueno, a partir de unhas declaracións que dixo, pois tamén foi insultada, tamén foi sinalada. Quizás hoxe me toque a min, veremos a ver. Pero bueno, é lamentable, non, que teñamos que estar dicindo estas cousas nos tempos que corren, pero tampouco é extraño vendo que vemos a diario moitos medios de comunicación, moitos parlamentos incluso, non? Entón, bueno, a ver se co tempo deixamos de dicir estas cousas e nos centramos, como facíamos non fai tanto, en reivindicar eses lazos históricos e reivindicar outras cousas e non ter que estar nestes días de festa tamén señalando estas cousas tan desagradables, pero bueno, mentras o teñamos que facer, ímolo seguir facendo, eso está claro. E ben, pois hoxe é un día fermoso tamén, un día moi esperado por todas as padronesas e padroneses. Onte recibíamos aquí a Corporación de Santiago, noso pobo irmán. Hoxe, pois temos o placer de recibir a Corporación de Rianxo, co seu alcalde á cabeza, e o facemos con gran ilusión, cun tempo que non está tan bo como de onte a mañá, pero, insisto, con grande hospitalidade e con grande emoción. Así que eu creo que en repetidas ocasións destacamos o que nos une a Rianxo e a Padrón. Son vínculos que teñen que ver cos lazos familiares, que teñen que ver coa literatura, con Castelao e con Rosalía, e que teñen que ver tamén pois cunhas relacións, como digo, sobre todo no verán, cun intercambio de traxectos onde os padroneses todos acudimos a Rianxo e os rianxeiros tamén nos visitan a nós. Creo que é difícil moitas veces separar as fronteiras entre Padrón e Rianxo porque todos nos sentimos como na casa. E é certo que o que di o alcalde, non? Son tempos nos que temos que enfrontar ataques que non se sabe exactamente a que responden, porque realmente é moito máis sinxelo levarse ben que levarse mal, e é moito máis enriquecedor pois facer este exercicio normal de comprender as outras persoas, de aprender incluso daqueles que non pensan como a nós. E, en fin, nos últimos días vimos ataques cara a concelleiras do goberno de Padrón. Como digo o alcalde, tamén outros gobernos, outras persoas que están en política se ven atacadas, e onte, pois, precisamente, a alcaldesa de Santiago, que veu aquí a facer un chamamento, entendemento, pois tamén foi atacada e insultada, e, por tanto, pois eu tamén lle envío todo o meu apoio e, dende logo, pois, a condena do Concello de Padrón a calquer ataque, neste caso, cara a Goretti San Martín, unha muller que é unha política excepcional e que debo decir que tamén é unha gran persoa, e, por tanto, creo que, máis alá das diferencias que poidamos ter ideolóxicas, creo que é unha muller que aporta, e, dende logo, si ninguén se merece que ser insultado desa maneira, Goretti o merece menos. Así que, dende Padrón tamén, todo o noso cariño á alcaldesa de Santiago. E nada, nos quedan días de Pascua aínda por diante. Hoxe fixemos aquí un impás, choveu un pouquiño, bueno, tamén limpou as rúas, pero eu creo que recuperaremos este ambiente festivo o próximo xoves, e que poderemos continuar desfrutando pois desta ampla programación que temos preparada, facelo do mellor posible, e que a Pascua sea, como sempre, un punto de entendemento por riba de quen pretenda sementar odio.